Hay que levantar el mano. De izquierda. ¡Ay, compañero! ¡Energía! ¡Solución! ¡Energía! ¡Solución! ¡Energía! ¡Solución! ¡Energía! ¡Solución! ¡Energía! ¡Solución! ¿Para qué? Se dá com a mim, dá no caminho, não manda para todo. Vai para o transporte. Sim, eu estou no transporte. Si, o director da Alcoa para dicirllo é que, bueno, que agora ten que pasar, hai que mirar tamén que pase o fútbol de Europa para que non pase como en Italia, logo, que non metan unha multa, é que o tempo que dura, preguntámoslle polo tempo, se sabía por canto tempo eras, dixo que non, que era un marco tarifario que non tiña hasta que o cambiaran de novo, hasta que cambiaran. Dicía que mentre cambiar de goberno, que... É unha lei que está estable mentre non se cambie. Establece mentre non se cambie, está en vigor. Que abarcaba, tamén preguntamos por Coruña, se abarcaba a Coruña, dixo que sí, que abarcaba, xa explicaron ao principio que abarcaba a todos os grandes consumidores. Que nada máis. Que a dirección que era... Si, é o tema do gas, que tamén se comprometía a darlle para diante. Si, que o ministro falara... Si, pero nada, o do gas non hai nada aí. Pero bueno, o marco tarifario si, dice que estaba... que o lunes que faláramos con a dirección para que nos confirmara. Si, que a dirección que estaba sorprendido porque a dirección non nos transmitira a nós eso, que había eso. Efectivamente, porque eles falaran coa dirección para que nos que ele estaba, en ese sentido, porque estaba... É que o luz que faláramos coa dirección para que a dirección nos explique que é o que hai e se a dirección llevalos, porque se a dirección, se o que é a dirección da Alcoa, pois a ela llevale o acordo que hai e dice con este acordo nosotros somos competitivos e podemos continuar, pois a nosotros... Si Europa tira en baixo eso... Preguntámoslle tamén... Dicía que tiñamos que ter moito cuidado. Preguntámoslle tamén se había algún tipo de garantía de mantemento de postos de traballo, de continuidade e viabilidade da fábrica con eso, e dixo que aí fixo así un gesto de que non sabía nada, é dicir que non vai a isto que se está dando Alcoa, se dá Alcoa, bueno, os grandes consumidores, para todos os grandes consumidores, en principio que sepa eu, ou aquí non se explicou nada deso, non leva engadido ningunha garantía de conservación de postos de traballo, ou non, enténdese que non vai a continuar traballando sin traballadores, pero non podía haber unha contrapartida nese sentido de viabilidade por anos, de comprometerse a non marcharse, en ese sentido
con Barro, que estuvo falando ahora a prensa ali, matizar máis. Incluso es que para lunes encontraremos a dirección. Él dice que la dirección que tiene.